Escoita xa que vai comezar Radio Sintónica, Radio Carcamal, Radio Carcamal, Radio Carcamal, a do Torreilla e Radio Carcamal. Radio Carcamán, a radio do Colexio CEIP Torreilla. Bo día. O alumnado de quinto estamos con Elena Domínguez, gañadora da primeira edición do Premio de Investigación da e Cultura Marítima Luís Rei. Elena, como te sentes ao ser a gañadora deste premio? Foi moi importante para ti? Pois a verdade é que sí, fíxome moita ilusión, pero non só por min, senón porque a raíz do premio, de repente, douselle moita visibilidade ao tema dos nomes do mar, que parecía oculto, parecía que a ninguén lle importaban os nomes das pedras, e de repente gañei o premio, chamaronme do Faro de Vigo, chamaronme da Voz de Galicia, chamástesme vos, entón, pois é unha oportunidade para falar deste tema tan bonito e tan valioso para Arousa. Que fixo que te inscribiras no concurso? Pois eu xa estaba traballando na toponimia da Arousa, buscando os nomes do lugar, eu apuntaba Laxes e miraba o que significaba. Todos os nomes teñen un significado ou tiverono. Quilma, miraba o que significaba. O Rejeiro, que é un rejeiro? E dime conta que había moitísimos nomes que eu non tiña nin idea que existían, que son os cons que están no mar, os que se ven e os que non se ven. Entón, empecín a interesarme a falar con mariñeiros. E un amigo meu que sabía que estaba traballando niso, avisoume, mandoume un WhatsApp, Elena, mira que premio perfecto para o teu traballo, preséntate porque é de temas do mar. Eu nin siquiera tiña acabado todo o traballo do mar e puxeme a traballar un mes enteiro para presentarme ao premio. E foi esa a razón pola que me presentei, porque me avisaron e me pareceu boa idea. Como xurdiu a idea de escribir sobre cons, touzas e petóns? Pois mira, un con sabedes o que é, verdade? É unha pedra no mar ou tamén pode estar en seco. Pois unha tousa tamén. Hai unha tousa, por exemplo, en Jardín, na praia, que son unhas pedras que vas nadando a elas. E un petón tamén é unha pedra. Entón, eu falando cos mariñeiros, dime conta que había palabras que eu non sabía nin que existían. E ademais, como son profesora, tamén me din conta que o meu alumnado non tiña nin idea do que era unha tousa. E temos a Arousa chea de tousas. Dixen, teño que escribir sobre isto e divulgalo para que a xente saiba que temos todas estas palabras e que son útiles. Porque senón, como lle chamamos a unha tousa? Pedra, pero pedras hai moitas. Pedra pode ser unha pedriña pequeniña, pero unha tousa é de determinada maneira. Por que te interesaches pola talasonimia? Porque a Arousa é unha vila mariñeira, realmente aínda segue sendo aquí, sabedes que hai moita xente que vai á batea, que vai ao raño, as mulleres que van a mariscar, entón a talasonimia son os nomes do mar e nós temos moitísimos, temos unha cultura moi ampla e pensei que era unha boa forma de recuperar pois unha parte do noso patrimonio Carcamán que estaba aínda pois sen investigar. Canto tempo estiveches investigando? Tiveches axuda? Pois levo 2 anos e sigo, porque o problema con isto, ou non sei se é un problema, a característica é que nunca acaba. Falo con aínda onte estaba falando con un mariñeiro co que falo sempre e díxome 2 nomes novos. Aínda o Con da Mina, cerca do Terrón, en Vila García, as Laxes da Umia, e wala, estes 2 nomes nos tiña. Entón nunca acabas a investigación nunca acaba. E levo 2 anos falando con xente, en canto vexo un grupo de xente maior a falar, eu aí vou sentarme con eles, xa me coñecen. Algún xa me escapa tamén. Din, aí ven Elena a preguntarnos. Pero, non, é broma, normalmente están encantados de falar comigo. Encántalles que os escoite e que aprecie os coñecementos que teñen. Como reaccionaches a ganar este premio? Esperabas gañar? Pois puxeme moi contenta, avisáronme o premio do Concello do Grove, entón chamoume por teléfono a concelleira do Grove, eran as 10 da noite, puxeme contentísima.
A verdade é que eu tiña a intuición de que iba a gañar. Non é por ser presumida, pero sabía que era un tema que non estaba moi traballado e que era difícil que alguén o traballara, porque ademais o premio só había un mes para facer o traballo. Xa vos dixen, eu estuven día e noite preparando. Entón tiña como moita ilusión e tiña a intuición de que iba a gañar. E gañei, no. Sabemos que és profesora de educación secundaria. Gústache máis ser profesora ou investigar? Pois son cousas diferentes e tampouco son incompatibles, porque eu moitas das cousas que investigo despois levo ás aulas. Os meus alumnos de terceiro da ESO, o seu traballo que tiveron que facer trimestral foi de toponimia da Arousa. E despois tamén tiveron que facer un traballo da Dorna. Todos estes traballos nos que eu ando investigando levo ás aulas. E despois, ademais, tamén meto os alumnos na investigación. Se estou, por exemplo, recopilando frases mariñeiras, dígolle aos alumnos, pois ide ás vosas casas, falade cos avós e traede frases. E o que eles me traen tamén me serven. E o que eu coñezo, conto yo a eles. Entón, ao final, realmente é un traballo que se complementa. A parte, eu investigo non para quedarme con iso nun caixón, sino todo ese tempo para meter un traballo nun caixón e que ninguén o saiba. Eu investigo para contarlo a alguén, e se teño 20 alumnos mirando para min, é maravilloso. Que ou quen te inspirou para ser profesora? E para esta investigación? Bueno, para ser profesora, eu, cando era pequena, era moi aplicada, sacaba boas notas, moi responsable, moi estudosa. Entón, eu xa con 14 anos xa tiña que poñer clases particulares aos meus veciños e a meu irmán e a xente, pois, ao mellor que non lle ia ben nunha materia. Eu con 14 anos xa estaba poñendo clases nos brans. E chamábanme para que lle dera clases, din clases de latín, de inglés, de galego, de lingua, menos matemáticas. Entón, paseime toda a xuventude dando clases particulares. Despois é certo que estudei outra cousa, estudei xornalismo, traballei de xornalista 20 anos e ao final volvín á educación porque eu sabía que en algún momento me ia dedicar a isto. E para investigar? Bueno, para investigar porque me gusta, porque tamén esa faceta de xornalista sempre estou preguntando, buscando temas, e máis interésame moito a Arousa. Todo o que teña que ver ca Arousa interésame. A historia da Arousa é o meu interese principal desde sempre. E podes explicarnos un poquiño este traballo sobre a cultura marítima da Arousa? Sí, en principio o traballo é sobre todo unha lista de nomes. Vale, teño 600 nomes da Arousa. Entón, cada nome explico. O que vos dicía, vos sabedes o que é unha laxe? Sabédelo? Non. Unha laxe é unha pedra, pero é unha pedra plana e grande. E un con é plano? Non, un con é redondeado. Pois un con é redondeado e unha laxe plana. Pois eu neste traballo o que fixen foi mirar o significado de cada palabra. Entón, é como unha guía, como un dicionario que espero publicar e que teñades vos e que vos queredes ver que significa o ajiuncho. Roi, ti vives cerca do ajiuncho. Que significa ajiuncho? Tes idea de que pode vir? Se vos dixo aguiuncho, ven de águia. É que é unha águia? Unha ave. Unha ave. Entón, aí ao millor había águias. Entón, o traballo explica cada topónimo e ademais tamén falo un pouco da cultura mariñeira, porque unha cousa interesante é que hai moitas pedras que están no fondo do mar, non se ven, pero teñen un nome, porque os mariñeiros saben que están aí. E como o saben? Porque o descubriron pescando e anotárono nun caderno que se chama caderno de marcas. E iso tamén o explico. Antes os mariñeiros tiñan un caderniño, levaban unha libretiña pequeniña na dorna, isto xa recente, cando xa sabían escribir, e apuntaban con boli o nome, pois a Cheirosa, a Laxe do Chan, as Roncadeiras. Explico todo iso, como funcionan os cadernos de marcas nos mariñeiros. Se os nomes dos lugares son topónimos, os nomes marítimos serían talasónimos? Sí, pero topónimos son todos. Topo significa lugar. Topónimo, nimo, nome de lugar. Vale, o que pasa que
o nome de lugar pode ser unha pedra, unha fonte, pode ser un sitio grande, pode ser unha praza. Entón, os topónimos podemos dividilos en varios. Por exemplo, dentro dos topónimos hai zootopónimos. A que vos soa zootopónimo? Zoo, animal. Vale, pois o aguiuncho é un zootopónimo porque nos fala dun animal. O condo moucho, un moucho que é? Unha ave. Tamén, entón é un zootopónimo. Entón, dentro dos topónimos temos zootopónimos e temos talasónimos, que son nomes do mar. Entón, un talasónimo tamén é un topónimo, vale? Pero dentro dese mundo grande de topónimos, dividimos os que son de animais, os que son do mar, os que son de auga. Os de augas chámanse hidrotopónimos, porque hidro significa auga. Vale, por exemplo, o regueiro, que é o regueiro? Que é un rejo de auga? Un sitio onde hai agua. Donde corre auga, vale, pois eso é un hidrotopónimo. Que nome foi o que máis te sorprendeu? Pois hai un moi simpático, hai unha pedra, un con no medio do mar, en Carreirón, sabedes como lle chaman os mariñeiros? Con cajado. E pensaba eu, pero isto, de onde sae? E sabedes por que é? Porque, como paran aí moitas gaivotas e moitos corvos mariños, pois fan aí, deixan os seus excrementos, que ademais son moi brancos, e un con que está todo pintado, e por iso se chama con cajado. Pensaba eu, estos da Arousa que cousas teñen, pero mirando mapas e cartas marítimas, descubrín que é un nome típico na costa galega, e atopei noutros sitios de Galicia con merdeiro, outros con cajados e incluso con branco. Por que se chama branco? Polos excrementos dos paxaros. Ese chamou má atención. E hai outro simpático tamén que se chama dente de can. E dixéronme que é perigoso. Vos, se vos din que un con que se chama dente de can, estaría desalerta? Sí. A que sí? Por iso se chama dente de can. Cuidado que che morde, porque é un con que cando sobe a marea ao millor casi non ves e ti vas ca adorna e tes que estar alerta, porque senón poden barrancar aí a dorna. Faiche un burato e irías ao fondo. Entón, eses son dous bonitos, pero hai moitos, os nomes son moi curiosos. Agora, imos facerche unhas preguntiñas máis persoais. Podemos? Veña, adiante. Que quería ser de pequeno? De moi pequena non me acordo, pero xa cando tiña que decidir os estudos da universidade, eu quería ser traductora e intérprete, porque me gustaban os idiomas. Ao final non fun, pero que o meu soño era saber inglés, francés, alemán. Ao final quedeime con menos linguas, pero na lingua estou traballando. Quería ser intérprete. Que aficións tes? Pois gústame moito ler, gústame moito investigar en temas da Arousa. Eso é o meu tema favorito, non hai nada que me guste máis que investigar en temas da Arousa. E despois no verán gústame moito a praia, bañarme no mar, encántame. Tes pensado facer outra investigación sobre cultura marítima ou sobre outro tema? Pois a verdade é que sí, porque que pasa? Como para os topónimos teño que falar con moita xente maior, contan outras cousas que me parecen interesantes e vounas apuntando. Entón, tamén me gustaría facer un traballo dos alcuños, que xa o teño empezado, ver que significan os alcuños, porque a xente lle puxeron un determinado nome, e tamén me gustaría facer algo da Dorna. Pero non sei se o vou facer, de momento vou tomando notas. Ata aquí chegou a nosa entrevista. Moitas grazas, Elena, por vir e concedernos un cachiño do teu tempo. Agardamos o teu próximo traballo e que nos lo veñas a contar aquí. Grazas a vos por convidarme. Un saúdo.